Bo día a todas e a todos, benvidos aquí ao Concello do Barco, ao edificio do Concello, á Alcaldía. E, en primeiro lugar, o que quero é agradecerlle ao presidente do Consello Regulador a súa presencia aquí no Concello do Barco para presentar unha cita que tanto os barquenses como eu creo que todos os veciños e veciñas da comarca xa sentimos como nosa, porque tras 27 edicións da feira e nós seguindo sendo anfitrións, que tamén é de agradecer que sigades confiando no Concello do Barco como anfitrións. Para nós, repito, é un privilexio, tanto para nós como gobernantes do Concello, como eu creo que para todas as barquenses e barquenses, sentirnos orgullosos de que a feira máis importante do viño da nosa zona se celebre no noso Concello. Sabedes que as portas do Concello estuveron sempre abertas e siguen estando abertas e seguirán estando abertas, sobre todo a futuro, cando a feira siga evolucionando e siga progresando, que tal e como dixeches antes, me gustou esa frase de que a feira evoluciona para medrar. É importante que evolucione para medrar, e eu creo que este ano o salto de calidade é moi importante, porque o recinto onde se vai a celebrar permite moitas máis posibilidades que o recinto anterior.